serie de 26 que fixo o artista plástico, pai do famoso artista plástico Isaac Díaz Pardo, e que daquela era o delineante municipal de Santiago, Camilo Díaz Valiño, durante a súa estancia no cárcere da Falcona, no cárcere municipal de Santiago. Para matar o tempo, pois, dibuixaba, en unhas condicións precarias, obviamente, retratos dos seus compañeiros. Conservamos 26, aquí hai unha selección das 26 persoas retratadas, 15 foran asesinadas, ademais do propio Camilo Díaz Valiño, que, como moita xente sabe, foi paseado e o seu corpo apareceu nunha luneta entero. Comentaríamos, pois, obviamente, o retrato de Ángel Casal, alcalde de Santiago daquela, o de Francisco Comesaña. Este é un retrato interesante para nós porque é o personaxe médico Francisco Comesaña o que inspira o personaxe do doutor Daniel Camarca do libro e da película O lápis do carpinteiro. As persoas que viron a película O lápis do carpinteiro lembrarán que hai efectivamente unha serie de escenas que transcorren aí no cárcere da Falcona, e lembrarán tamén un personaxe que era Carlos Blanco, representado polo actor Carlos Blanco, que debuxaba constantemente os seus compañeiros. Outro retrato que me gustaría sinalar é este, o de José Caballero Rubio, polo que representa. José Caballero Rubio era un andaluz, mestre en Boiro, que foi tamén represaliado, asesinado, paseado en Lousame, preto de Noia, que representa, pois, un pouco o compromiso do ensino dos ensinantes coa República. Non sabemos que a represión foi especialmente cruenta con os ensinantes polo apoio incondicional que en moitos casos se prestaran á República, e Caballero Rubio pois é un home, en certa forma, anónimo, cuxo único delito era ese, ter sido un ensinante e seguramente simpatizante, comprometido coa causa da Ilustración, que representaba a aposta republicana polo ensino.